Boas a todos e todas. Hoxe imos falar sobre Erasmus+, o Corpo Europeo de Solidariedade, e todas esas oportunidades de voluntariado e experiencias internacionais para a mocidade. Sí, porque recentemente tivemos unha charla sobre estes programas e a verdade é que deu bastante para pensar. Ademais, creo que moita xente coñece o Erasmus polo nome e non realmente polo que provoca, senón que a organización, aprendizaxe, coñecementos e outras culturas. A min o que máis me sorprendeu foi descubrir que non todo é estudar fora. Eu pensaba que Erasmus era basicamente ir de festa a outro país. Eu tamén tiña esa idea un pouco superficial e de repente ves que hai proxectos sociais, voluntariado, intercambios xuvenís. E que incluso che traen axudas e che cobren moitos gastos, xa que sinceramente este tipo de cousas non son só para xente con cartos. Claro, eu creo que hai moita desinformación. O Corpo Europeo de Solidariedade, por exemplo, eu nin sabía que existía. A min chamoume moito a atención o feito de poder colaborar en proxectos ambientais ou sociais noutros países. Pareceme unha experiencia moi distinta ao típico viaxe. Eu tamén o feito de convivir con xente de outros países, que iso ábreche moito a mente. Eu penso que vivir un tempo noutro país ten que cambiarche bastante. Sí, porque ao final saes da túa zona de confort totalmente. E aprendes cousas que nunha aula non che ensinan, a verdade. E resolves problemas, adáptaste e aprendes a comunicarte mellor. Sí, sobre todo aprender a espabilar. Exacto, porque unha cousa é estudar teoría e outra moi distinta é ter que organizar a túa vida nun sitio novo. E tamén que axuda a cada persoa a madurar, porque estar lonxe da túa familia, outras comidas e facer amizades pois, de outros países tamén. E ao mesmo tempo debe ser emocionante, coñecer culturas distintas, probar comidas novas, facer amizades internacionais. Sí, eu creo que moitas veces o mellor destas experiencias son as persoas que coñeces. Pero claro, tamén sempre temos medo, verdad? O idioma, por exemplo, eu creo que moita xente non se atreve por pensar que non sabe suficiente inglés. Aínda que ás veces é máis inseguridade que outra cousa. Sí, pero bueno, ao final acabas aprendendo pois por obrigatoriamente. Tamén está o tema económico. Aínda que existan axudas, hai persoas que igual non poden arriscarse a marchar meses. Ou os apegos, hai xente moi unida á familia, á parella ou ás amizades e custalles moito dar ese paso. Bueno, o máis difícil desto é chegar a un sitio onde non coñeces a nadie. E ter que resolver problemas só, perderte, facer papais, buscar solucións. Pero tamén penso que iso é o que máis che fai crecer. Outra cousa é que socialmente ás veces parece que se valoran máis os estudos que traballar directamente. Sí, como se marchar de voluntariado fose perder o tempo, cando realmente aprendes un montón. Para min o voluntariado é dedicar tempo a mellorar algo ou axudar a outras persoas en buscar un beneficio económico. Bueno, e tamén aprender valores. Claro, porque non é o mesmo facer turismo que participar nun proxecto social. No turismo ti consumes un lugar, nun voluntariado implicaste nel. Pero é verdade, ademais eu creo que o voluntariado tamén beneficia moito á persoa voluntaria. Sí, porque desenvolves empatía, responsabilidade, paciencia. E coñeces realidades diferentes que a túa. E iso cambiache moito a perspectiva, a verdade. A min pareceríame interesante participar nun proxecto ambiental ou con infancia. Eu igual, algo relacionado coa igualdade ou coa saúde mental. A pregunta é, realmente todo o mundo ten acceso a estas oportunidades? Eu creo que non completamente. Porque hai persoas que nin sequera saben que existen estes programas. Bueno, nos institutos ou nos centros educativos non sempre se fala suficiente destas opcións. E tamén hai prexuicios, a típica idea de que Erasmus é só festa. Ou pensar que tes que ter notas perfectas ou moitos cartos. Eu creo que os servicios de información juvenil deberían ter máis visibilidade. Sí, porque ás veces a información está, pero non chega á xente. Sobre todo a mocidade, que normalmente participa menos neste tipo de actividades. Outra cousa interesante é todo o que podes aprender a nivel profesional, a nivel persoal. Porque non só melloras idiomas. Tamén habilidades sociais, como traballo en equipo, comunicación, adaptación. Si, e todo iso hoxe en día valórase moito no mundo laboral. Eu, sinceramente, penso que hai aprendizaxes que se adquiren mellor vivindo experiencias reais que nunha clase. E ademais gañas confianza en ti mesmo. Porque se és capaz de vivir só noutro país, ao volver, ves cousas de outro xeito.
Incluso pode cambiarte os plans de futuro. Claro, igual descubres unha vocación nova ou decides seguir viaxando. Eu creo que despois da charla si me animaría máis a participar. Eu tamén, aínda que me seguiría dando algo de medo o tema do idioma. A min o máis difícil sería estar tanto tempo lonxe da casa. Pero tamén sería o máis emocionante, sentir que estás vivindo algo totalmente novo. Eu víxome máis nun proxecto de voluntariado, curto para empezar. Eu si faría algo relacionado con proxectos sociais ou culturais. E eu probablemente, como xa dixen antes, ca infancia. O que está claro é que estas experiencias van nos aportar moito ao longo da nosa vida, a nivel persoal. Sí, tanto a nivel persoal como profesional. E eu creo que máis xente nova debería coñecer estas oportunidades. Sí, porque ás veces pensamos que certas cousas non son só para nós, e realmente igual só necesitamos información e un pouco de confianza para realizalas. Exactamente. E ata aquí o podcast de hoxe. Gracias por escoitarnos. E ata a próxima. Ata a Ata a próxima.